conseguir que todo o mundo teña posto de traballo. A cuestión di, creo interpretar, eu leína, pero a verdade é que agora exactamente as palabras exactas non lembro, pero di que todo o español ten dereito ao traballo e a unha casa digna e Sí, a que non se lle pregunte, por exemplo, pola súa afiliación política ou religiosa. sí, Esos sí. son os dereitos, non? Pero se algún ointe ten esta cuestión máis clara, pois indudablemente que nos chame e que nos amplíe O esta... sea que entonces non temos dereito a obligatoriamente por o goberno que este neste caso no poder a ter un posto de traballo. a facilitarnos un posto de traballo. Eu creo que a interpretación que se fai da Porque Constitución non é esa. Mira, eu che vou dicir, por exemplo, no que me baso eu. Por exemplo, eu, vamos, teño un fillo, non? E ten dúas titulacións e non salen as oposicións, porque el non pode traballar se non é a través de unha oposición, porque pa cousa del non hai, non sendo, vamos, podía haber particular, pero eso é difícil, non? Sí. Bueno, entón eu Que sempre... o seu fillo, se non lo pode dicir? Mira, logo che os digo, mira, eu lín que hai 2 millóns de chavales e chavalas de 20 a 30 anos, 2 millóns en España sin estrenar o primeiro traballo, sin estar traballo. Eu digo que todo chaval ou chavala que salen dunha escola de traballo ou con unha titulación, pois